Gallardón porque non deixa as mulleres que decidan o que facer co seu corpo, coa súa cona e coa súa vida. Que esa lei de prazos non nos tiña convencidas, desde agora rematala e a quitar o pouco que había. Machista, vaste a topar na rúa con todas as feministas. Alerta, estamos moi cabreadas, non é traidora que avisa. Alberto! Cada día máis facha, cada día peor e peor. Cada día máis preto, máis potiño de ser dictador. Cada día máis rancio, cada día peor e peor. Cada día máis pillo de aso, cada día máis represor. Sabe usted, señor ministro, Os dereitos non se xoga, o sexo non é delito, e o cigoto ainda non vota. Mas non nos petas mulleres, decidimos se parimos, armadas de inteligencia, non provoquen que isto explota. Fascista, esta é unha ameaza de todas as feministas. Sexista, moito gosto llegaría vernos gafas e sumisas.